A ver, está claro que é a pixa grande. E estes que tes ao lado son as pelotas. Hai dous tipos de pelotas. Hai pelotas grandes e valentes e pelotas pequenas como albóndigas. É o último que vas dicir, así que ponte a rezar. As pixas teñen impulso e veno todo con claridade. Pero non son listas. Cheiran unha cona e xa queren entrar en acción. Pareceuche que cheiraches unha boa cona e trouxeches contigo as túas albondeguiñas para pasártelo todos ben. Pero confundicheste, amigo meu. Non hai cona ningunha. Só algo que a facer que desexe ser mullar. Igual con a pixa, estalo reconsiderando. Vas encollendo e as túas pelotiñas encollen contigo. E o feito de que poña réplica nun dos lados da túa arma. E o feito de que poña Desert Eagle .50 nun dos lazos da miña. Vai precipitar a desaparición das túas pelotas xunto coa túa presenza. Ala. Ide ao carallo.